Coitaba unha canción cantada en lingua galega. Quen foi quen de facer iso foi don Andrés do Barro. E isto é O Tren. Alguén pode ser que me espere na estación, na terra da felicidade. Todo que sexa amor e paz, cando parei, eu o terei, coa miña moza non me